Boas, hoxe imos tratar o segundo dos temas do segundo bloque de contidos de literatura galega que entran na Sabao. Isto é dicir, a prosa dende 1936 ata 1976. Para explicarmos este tema temos bastante camiño xa feito, porque, como dixen no anterior vídeo, o contexto da poesía, que xa expliquei, serve tamén para o tema de prosa, e deberemos incluílo ao comezar a nosa redacción. Porén, nel temos que engadir só un pequeno dato máis, que é que nesta etapa publicouse Xente na Barreira, de Ricardo Carballo Calero, poeta que xa miramos na xeración do 36. Pero neste caso, Xente da Barreira é unha novela. E de feito é a primeira novela publicada en galego. Ben, dentro deste tema non imos ter tantos autores como na poesía, senón que imos centrarnos en 4 autores que podemos encadrar todos dentro do realismo, pero cada quen co seu propio realismo, o seu xeito de escribir persoal. Por unha banda temos o realismo máxico de Álvaro Cunqueiro, por outra o realismo social de Blanco Amor, o realismo popular de Ánxel Fole e o realismo rural de Neira Vilas. E agora imos pasar a centrarnos en cada un deles. Primeiro, comezaremos con Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro, como dixemos antes, encádrase dentro do realismo máxico e a súa literatura está fondamente marcada pola tradición popular, porque cando él era pequeno, o seu pai, que era boticario, deixaballe estar na botica e él alí escoitaba todos os contos e historias que os clientes contaban, e iso influiu fondamente na súa literatura. Dentro da política foi un home bastante activo, xa que se vinculou ao Partido Galeguista. Ademais, traballou no xornalismo e ata chegou a dirixir o Faro de Vigo. A súa literatura caracterízase por mesturar a realidade coa fantasía ou o mundo dos soños sen que isto provoque ningún tipo de reacción ou sexa extraño para os propios personaxes. Isto é o que chamamos realismo máxico. Ademais, tamén mestura elementos enxebres con ambientes exóticos ou personaxes galegos con personaxes da literatura universal. Por iso, moitas veces se di que Álvaro Cunqueiro fai un alarde de imaxinación dentro da súa narrativa. Ademais, ten un xeito de estruturar as súas obras tamén bastante persoais, porque fai pequenas unidades, pero todas elas están cargadas de humor. Agora imos pasar a falar de algunhas obras concretas dentro da súa literatura. Unha bastante importante que non debemos esquecer é Merlín e Familia e outras historias, que trata da materia de Bretaña, é dicir, dos Cabaleiros da Taboa Redonda, do Mago Merlín, pero faino dun xeito galeguizado, como se Merlín vivise realmente en Galiza. Por outra banda, outra obra súa bastante coñecida é As Crónicas do Xochantre, que se desenvolven na Bretaña dos anos posteriores á Revolución Francesa, que trata da historia dun músico de capela que viaxa nunha carroza con dous mortos. Se nos fixamos, podemos ver aquí o elemento real, o músico de capela versus o elemento fantástico ou imposible que son os dous mortos. Podemos destacar tamén a súa obra Se o vello Sinbad volvese ás illas. Nela vemos claramente como toma personaxes da literatura universal, o mariñeiro Sinbad, pero cambiando un pouco a óptica, porque aquí o Sinbad que na literatura universal aparece como un mozo arriscado, aventureiro, el retratado como un vello que, recordando as súas lembranzas de mozo, quere volver a navegar, pero ao final isto acaba sendo imposible e acaba chocando coa realidade. Álvaro Cunqueiro, por último, tamén destacou bastante pola súa narrativa curta, na que trataba tipos, é dicir, persoaxes estereotipados, típicos, pero estes podían ser tanto reais como imaginarios. Aquí podemos destacar polo menos unha das súas obras entre Escola de Menciñeiros, Xente de Aquí e de Acolá ou Os Outros Feirantes. Ben, pois pasando a falar de Blanco Amor, xa dixemos antes que a súa obra encadrábase dentro do realismo social. Blanco Amor emigrou a Argentina e permaneceu ali gran parte da súa vida colaborando con diarios, con exiliados antifranquistas. De feito, el era republicano. Aínda que comezou a escribir poesía, el comezou a súa carreira literaria como poeta, destacou finalmente pola súa narrativa. Nela plasmaba a vida das clases sociais máis baixas e marxinadas a xeito de denuncia e retrataba tipos reais con pluralidade de voces narrativas. Ademais, conta cunha característica que fai a súa obra bastante única e que todas as súas obras están ambientadas en Auria, unha cidade que é o trasunto literario de Ourense. É dicir, el falaba do seu Ourense natal, pero chamándolle de outro xeito, chamándolle Auria. Aquí podemos destacar 3 obras, aínda que a máis importante seguramente sexa a primeira, A Esmorga. A Esmorga conta unha traxedia situada en Auria,
Ourense, como xa dixemos, a través da declaración dun individuo, o Cibrán, diante dun xuiz. O curioso desta obra é que se conta mediante os diálogos do Cibrán e o xuiz, pero o xuiz nunca aparece retratado. Quero dicir, nunca chegamos a ler ninguna das súas palabras que aparecen omitidas para marcar esa separación entre o xuiz e o seu interlocutor, e tamén porque naquela época os xuices falaban en castelán e Blanco Amor quería facer a súa novela en galego. Esta técnica chamaselle técnica telefónica, porque só chegamos a escoitar o que un dos interlocutores di. A historia que trata son as 24 horas de tres amigos, tres esmorgantes, que pasan un día, as 24 horas de esmorga, e no que ocorren certos feitos que, digamos, non son moi legais. Non vou facer máis spoiler. Ademais, cabe destacar aquí a importancia da choiva, que máis que un factor meteorolóxico parece un personaxe máis que acaba determinando a sorte dos protagonistas e que está presente durante toda a novela. Dentro de Blanco Amor tamén podemos citar Os Illos Bardos, que é un conxunto de relatos protagonizados por nenos da burguesía local de Ourense, ou Xente ao Lonxe, que trata do conflito entre algúns traballadores de Ourense outra vez e a burguesía porque os primeiros defenden unha escola laica e popular. Ben, pois xa falamos do realismo máxico e do realismo social. Entón agora tócanos falar do realismo popular de Ánxel Fole. Ánxel Fole foi unha persoa bastante progresista e galeguista, o que o levou, debido á Guerra Civil, a retirarse e vivir nas terras do Incio e do Courel, aínda que ao final da súa vida rematou vivindo en Lugo. A súa obra caracterízase por estar chea de historias breves, cargadas de misterio, que acaban por resolverse ao final cunha explicación lóxica, o que as carga de humor debido ao absurdo da situación. Os seus relatos, porque el escribiu principalmente relatos, están cargados de características do conto oral, pero tamén ten bastantes características cultas, porque era un autor moi formado, e os seus escenarios son bastante enxebres. Eu vou falar de 4 obras, pero vos podedes destacar, como sempre, só algunha delas, porque tampouco é necesario dicir todas nos nosos temas. Por exemplo, podes falar de A luz do candil, conto sacaron do lume, que é un conxunto de relatos que aparecen todos contados baixo o mesmo marco. 4 fidalgos que quedan pechados nunha torre debido a unha nevada e que deciden contar contos para pasar o tempo. Outra das súas obras importantes é Terra Brava, na que realiza unha queixa do atraso que sofre Galiza e unha fonda denuncia social. Antes dixemos que os seus ambientes predominantes eran ambientes enxebres, pero tamén ten algunhas obras ambientadas en lugares máis urbanos, como poden ser Contos da Néboa ou Historias que ninguén cree. Ben, pois agora xa só nos queda o último dos autores, aquel que representa o realismo rural, este é Neira Vilas. Neira Vilas emigrou a Buenos Aires e desenvolveu unha importante labor a prol da cultura galega. As súas obras son bastante autobiográficas, é dicir, fala moitas veces del mesmo e retrata a vida rural galega, a vida do campesiñado, a emigración. Mediante estes temas establece unha fonda denuncia social tamén, pero para isto non precisa complicar a súa narración. A súa narración acaba sendo moi sinxela, pero non por isto deixa de ser interesante. A súa obra máis coñecida é Memorias dun neno labrego, coa súa segunda parte Cartas a Lelo, que trata a historia de Balbino, un rapaz interior que é forzado á emigración. Ademais, tamén temos outra das súas obras bastante importantes que trata o tema da emigración outra vez, e da pobreza ou atraso que sofre Galiza, que é Remuíño de sombras. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema da prosa galega de 1936 a 1976, e o único importante é iso, lembrar cada un dos autores a que realismo se inscribe e un pouco as características xerais da súa escrita. Como digo sempre, non fai falla que saibades todas as obras, e menos que fagades unha simple listaxe de autor, obra, autor, obra. Se sabedes só unha ou dúas obras de cada autor, pero coñecedes as características desas obras, xa sería suficiente. E para isto farei máis vídeos comentando textos. Así que un saúdo e moitas grazas outra vez. Con este vídeo xa levamos a metade do temario explicado, e en nada xa poderei facer iso que digo sempre, que son un pesado dos comentarios de texto e de falar máis das obras. Así que moitas grazas e un saúdo. E se podedes difundir o vídeo para que chegue a canta máis xente mellor. Ata a próxima.